continuación, vamos a escoitar unha canción baseada nun fermoso conto, protagonizado por un abeto que desexa ver as súas polas cobertas de lilanas e cintiñas plateadas. E agora é o turno dos nenos e nenas de primeiro que van cantar o Abeto está baleiro. Un aplauso moi forte. Artistas. Moi ben! E agora temos aos nenos e nenas de segundo que van interpretar unha canción de moitos ritmos. É a Nana Era.